Alcalde, pasado xa o ecuador do mandato, por diferentes circunstancias, Lugo tivo xa 3 persoas na alcaldía. Como afecta isto á gobernabilidade dun concello como Lugo? Bueno, en concreto, dúas alcaldesas e un servidor, ¿no? Como terceiro pé deste banco. Bueno, espero que non afecte negativamente, porque é verdad que desde fai tempo temos un proxecto de cidade claramente definido e tamén tiñamos pois un modelo de funcionamento dentro do propio concello. E, bueno, eu como xa estaba dentro dese goberno e sabía as líneas maestras e participaba ampliamente pois, nos proxectos, nas iniciativas, pois eu entendo que non ten necesariamente máis alá dese toque personal de cada un no funcionamento global. Eu entendo que non ten por que afectar desde logo negativamente. Eu creo que se está demostrando que está funcionando o Concello a pleno rendimiento, todos os servicios, todos os proxectos que tiñamos en marcha pois están, algúns xa se remataron, outros están avanzando, e os que tiñamos planificado, pois seguimos traballando. Que balance fai deste Ecuador de mandato xa un pouco transcorrido? Podo facer balance do Ecuador, podo facer balance dos 6 meses que levo, non? Eu, en ambos casos, son positivos, no meu caso en concreto, porque afortunadamente tuve o compromiso e o esforzo do traballo e a colaboración de todos os concelleiros e concelleiras que deron un exemplo de capacidade, de esforzo, de sacrificio, de vocación de servicio público, tamén todos os funcionarios e funcionarias, todos os servicios do Concello, e tamén teño que resaltar o alento e o apoio e o cariño que recibo na rúa por parte dos veciños e veciñas, que sempre é moi gratificante, incluídos as críticas, por suporte, pois sempre é positivo e hai que valorar. A relación coa Xunta está a verse por momentos con tensión. O último episodio foi o impedimento do goberno galego para instalar a zona de baño no río Miño. Como está a ser a relación en xeral coa administración galega? Sí, bueno, decía que había unha intención históricamente de impedir que se instalara unha zona de baño e concretamente na zona de baño que nós temos neste momento equipada con mobiliario e demais, non? E, bueno, a relación eu diría que é correcta e cordial, dicir, eu estuve fai pouco firmamos pois, 2 convenios con 2 consellerías diferentes e tamén mantuve unha reunión co presidente da Xunta, onde xa digo, foi productiva, foi cordial, chegamos a unha serie de acordos, outros pois, simplemente lle trasladei as necesidades. Mire, a nosa postura vai ser sempre de man tendida para solucionar todos aqueles problemas, todas aquelas iniciativas que sean beneficiosas para os veciños e veciñas. En todo o que poidamos chegar a un acordo, por suposto, a nosa colaboración, independentemente do signo político da administración que se trate. E aqueles outros compromisos que non se ejecutan, que non se hagan en marcha, a Xunta de Galicia ten varios en Lugo, pois vamos a ser críticos e vamos a exixir. E como valoraría máis concretamente a oposición que está facendo o Partido Popular? Bueno, eu, despois de valorar que a oposición ten unha labor moi importante de propositiva e de crítica e tal, eu boto en falta un pouco máis pois ese aspecto propositivo de colaborar en asuntos nucleares para a cidade, non? E nese sentido lamento decir que non sempre atopamos toda a colaboración, porque a veces eu creo que se priorizan intereses estratégicos partidistas de rentabilidade electoral frente ao interés general. E, desde logo, tamén teño que dicir, e o lamento profundamente, que o nivel de crispación que estamos vivindo nesta cidade no último mandato non ten nada que ver cos anteriores mandatos en anos anteriores. A relación cos socios de goberno co BNG no Concello é favorable? Pois correcta. Ningunha queixa, funciona a lealtade institucional, temos a colaboración absoluta e non teño ningunha dúbida. Inicialmente, neste mandato, desde a oposición se falaba tratando de provocar conflitos de bipartidismo, de non sei que, non existe tal. Aquí hai un goberno, onde hai 2 partidos políticos diferentes, pero temos uns proxectos compartidos, un modelo, e estamos traballando con absoluta lealtade. Percibe vostede esa denuncia social que hai tamén política de que existen 2 Galicias a 2 velocidades diferentes, unha da AP9 e outra interior? Ese é evidente, non? É evidente que as policías interiores de Lugo e Ourense pois non son sempre pois tratadas, digo desde o punto de vista orzamentario incluso, non? Pois como se merecen cando somos
gracias precisamente á nosa situación demográfica e demás, pois susceptibles moitas veces a comunidade autónoma de recibir fondos estatales ou europeos, non? Nos pensamos que hai temas en Lugo, e aí falo da cidade, que non se nos está tratando como se merece por parte da Xunta de Galicia, non? Falo do canon da auga, por exemplo, pois ese imposto finalista que polo que levamos aportado moitos millóns nos últimos anos os veciños e veciñas e que na cidade de Lugo non tuvo ninguna repercusión, ningún retorno, como así ocorre noutras zonas da propia provincia, non? Entonces, nese sentido, parece-nos que hai unha clara discriminación con respecto a Lugo, como hai tamén, ou houve hasta ahora, polo menos, en relación á posibilidade de ter unha zona pública de baño, porque é algo co que contan a parte das vilas e cidades, e en Lugo, por algunha razón, pois estes anos non houve interés en que disfrutáramos e puxeron todas as trabas posibles. Lugo parece que está remontando cun problema demográfico histórico grazas á chegada de migrantes. Que importancia ten isto nas súas políticas? Bueno, na cidade de Lugo, neste concello, tanta importancia lle damos que creamos ese proceso unha concellería de migración para tratar precisamente de acoller e integrar a todos estes cada vez maiores veciños e veciñas que temos, non? Hai cada día máis veciños e veciñas migrantes que proceden de outras latitudes e nos queremos que participen, que teñan as oportunidades laborales, que se integren, que sintan pois esta casa como a súa, que é o que realmente é. Por iso pois temos unha concellería dedicada precisamente a eses traballos, a esas iniciativas, como dunha forma transversal pois tamén participan outras concellerías, pois, por exemplo, programando pois cursos de idiomas, cursos de integración, para que, bueno, pois canto antes poidan ser veciños e veciñas máis como calquera de nós. Agora que na política úsase moito esa terminoloxía marketingiana de marca, cal é para vostede a marca Lugo? Non sei se marketing, non sei se marca, non sei... Eu hai unha cousa que teño entre ceja e ceja e que vou a insistir hasta a saciedade a risco de ser pesado, non? Temos en Lugo unha cidade maravillosa desde todos os puntos de vista. De cuidado, de limpieza, de seguridade, en fin, unha serie de cousas. E a veces nos falta exteriorizar ese orgullo de cidade, non? Pois eu quero que os veciños e veciñas de Lugo, eu que viaxas por outras cidades, e, bueno, creo que nos podemos comparar en pé de igualdade ou incluso con ventaxe en moitos aspectos con outras cidades, e, por tanto, necesitamos creernos e exteriorizar ese orgullo de lucenses, ese orgullo de cidade. Unha das administracións, tanto a Xunta como o Goberno do Estado, lle deixara elixir un proxecto tractor para Lugo, cal sería? Bueno, pois por dinamizar o tecido productivo que temos, co cual que en ese línea xa estamos traballando, pois, por exemplo, a través dun fondo de capital Río Transforma, que trata de atraer empresas innovadoras e, por tanto, crear riqueza, xerar postos de traballo e fixar población. Calquera sistema que permita crear traballo, riqueza, dinamizar e fixar población sería benvido, sexa do Estado, sexa das comunidades europeas, sexa da administración que sea.